En preferente, o Noia gañou por 2 a 0 o Osada, continuando unha semana máis como líder. O Noia gañou por 2 a 0 o Sada, continuando unha semana máis como líder en preferente. Esta é a sexta vitoria do Noia na casa. Na primeira parte, dominio do Sporting Sada, que a pique se estivo de porse por diante no marcador, o que evitou Pajarillo cunha boa parada. Xa entrados no partido, os de Bonilla comezaron a atacar e crearon boas ocasións de gol, malia que non sería ata a segunda parte cando se estrearía o marcador. O primeiro gol chegaba no minuto 65 obra de Tino. Novamente, Tino anotaba para o noia. Sería no minuto 86 dando o resultado de 0 a 2 que a postre sería definitivo. Osada tivo boas oportunidades para lograr a igualada, pero todas foron desbotadas polo cáncer beiro noies. O noia club de fútbol ten 30 puntos na clasificación. O seu próximo partido será Cosallas.